A razón de convocalos hoxe aquí é anunciarlles que o Tribunal Constitucional admitiu a trámite o recurso de inconstitucionalidade presentado por En Marea contra a Lei de Acompañamento aos Orzamentos da Xunta para 2017 no referente a modificación da Lei do Consello Consultivo de Galicia. Vimos obrigados a adoptar esta medida ante unha operación por parte da Xunta que tiña por finalidade aniquilar unha institución que fiscaliza a legalidade da actuación da Xunta de Galicia. O sea, a finalidade perseguida polo Partido Popular é a impunidade da súa acción política e evitar os órganos que o fiscalizan. E xa sabemos quen é o Partido Popular. É o partido que pon e quita fiscais o seu antollo e é o partido que presiona para apartar a xuíces que están investigando os seus casos de corrupción. Cal foi o detonante de todo isto? A Operación Cóndor, sin dúbida ninguna, que revelou, como todos coñecemos, a utilización do Consello Consultivo por medio do seu presidente para favorecer intereses económicos de empresas como é o caso de Monbus. As preguntas que se fai en Marea son as seguintes: por que un organismo independente ten necesidade de nomear a dedo aos seus técnicos? Que se persigue con isto? Que razón hai para que o presidente poda facer isto en vez de ter un corpo de letrados profesional? Nos pensamos que esta reforma non é casual nin chega nun momento calquera. Costa Pillado está sendo investigando nestes momentos pola Operación Cóndor por negociacións prohibidas a funcionarios. Como todos saben, Raúl López de Monbus contactou con Costa Pillado para que este influíra no proceso de elaboración dunha lei de transporte por estrada, precisamente para que o informe do Consello Consultivo lle fose favorable. Segundo o sumario judicial, Raúl enviaba agasallos de luxo ao magistrado ao investigado e permitía que as súas xestións evitar un precepto que supostamente lle perxudicaría nos seus intereses no negocio de transporte de viaxeiros por estrada que lidera en Galicia. Este tipo de favores non son dados de facer con un órgano independiente, pero se os letrados están nomeados a dedo, a cousa cambia. Resulta escandaloso, na nosa opinión, que en plena investigación judicial por influencia nos ditames do Consello Consultivo, Alfonso Rueda, vicepresidente da Xunta e amigo persoal de Costa Pillado, promovese unha reforma para que este pudese colocar a dedo os funcionarios que lle fan os informes, igual que a Secretaría do órgano. Na práctica, na nosa opinión, esta reforma supón a morte da independencia deste órgano e converte nun simple palmeiro da actuación do Goberno da Xunta, como revelan as investigacións que coñecemos por medio da Operación Cóndor.